Dende primeiras horas desta mañá un amplo dispositivo coordinado pola Garda Civil, en o que tamén toman parte o Grupo Especial de Actividades Subacuáticas e do Grupo Cinolóxico de Busca de Persoas de Asturias, ademais de Protección Civil e veciños en xeral, que quixeron tamén sumarse ao operativo. Participan nas labores de busca de Félix Triñanes Sánchez, o veciño de Abanqueiro de 72 anos que falta da súa casa dende a noite do pasado luns, despois de que saíra a pescar á praia de Mañóns, unha práctica para el bastante habitual. A familia alertou da súa desaparición ao non saber nada do seu paradoiro durante toda a noite. O seu vehículo foi localizado nas inmediacións do areal. Veciño de aquí moi pretiño donde estamos, era habitual pois que viñera ao facho e bueno, todos os veciños o conocen as súas costumbres, por eso tamén hai moitos veciños da zona que están facendo a búsqueda por terra, porque bueno, conocen as súas costumbres, a súa costumbre era vir a pescar polas noites. Ese mismo día facía moi boas noites, unhas boas condicións para ese tipo de arte de pesca que é o facho, e bueno, todos os indicios son de que pudera pasarlle algo cando estaba facendo esa faina de pesca. Os especialistas saben máis ou menos por donde, en caso de que pudera pasarlle algo e estivera flotando, pois xa saben máis ou menos en que zonas podrían estar, porque bueno, conocen as correntes, pero bueno, nunca se sabe, estánse mirando outras zonas e bueno, esperemos que o resultado sea bo, que aparezca ben e bueno, vamos a ter esperanza. O mal tempo, con forte chuvia e néboa no lugar da desaparición, está a dificultar tamén as labores de busca, a que se sumaron mariscadores de a pé e de a flote, e a que estaba previsto que se incorporasen tamén os drons da Axega. Sí, a verdade, as condicións son moi desfavorables para este tipo de búsquedas e, de feito, para o equipo canino pois aínda non empezou, porque, bueno, con este tempo pois se lle dificulta muitísimo o rastro para os animales e, bueno, agora vamos a esperar os drons e tomar unha decisión a ver se poden voar ou non. A verdade que veñen de camiño e, bueno, a ver se temos suerte. A verdade que neste momento pois o tempo é moi malo e, bueno, a ver se temos sorte e aparece, non? Co paso das horas, as posibilidades de poder atopalo con vida diminúen. Aínda así, a familia non perde as esperanzas en que sí apareza. A verdade é que cada hora que pasa, pois, bueno, pois a verdade é que aumenta a preocupación, non é o mismo, pois, oye, a primeiras horas que agora xa que pasado moito tempo, bueno, pois as esperanzas, pois, bueno, a verdade é que non é grato, non? Sí, onte xa estuven cos familiares na súa vivenda para prestarlle toda a axuda que necesiten e, bueno, seguimos en contacto con, bueno, dentro do Concello con todos os servicios de búsqueda e cos familiares.